xa chegou, as folliñas caen e cambian de cor. Cando unha zona do monte está chea de castiñeiros, a ese lugar chámaselle souto. En cambio, cando están mesturadas as árbores, castiñeiros, nogueiras, piñeiros, aquela chámaselle fraga. Hoxe imos recoller castañas. Estamos diante dun castiñeiro moi grande, moi lonxevo, e o chan está ateigado de ourizos. Os ourizos caen cando rin, cando abren caen. Para recoller as castañas, a mellor maneira de facelo é cos pés. Abrimos o ourizo cos pés e recollemos a castaña. Desta maneira non nos pinchamos. Dentro do ourizo adoita haber 3 castañas. A do medio, que é grande e fermosa, e as dos lados, que son máis malas. Entón o que facemos é seleccionar. Xa parece que quedan poucas. Vedes? Agora collemos a do medio. Esta ten as pequeniñas. Aquí hai outro. Cando o ourizo está cerrado, vaise rodar o pé e xa favorecemos que abra para poder recoller a castaña. E deste xeito nunca nos pinchamos. Esta é a maneira de recoller as castañas.